Miguel Anxo Fernández Lores recibiu esta mañá os delegados sindicais dos 7 sindicatos da Administración de Xustiza, unha administración que está en folga indefinida dende o pasado 7 de febreiro, co fin de pedir unha equiparación salarial co resto das comunidades autónomas. Con este encontro, Lores quixo mostrar o seu apoio a este sector. Eu, como alcalde de Pontevedra, recibinos, chaméinos para recibilos, porque creemos que queremos transmitirlle, non, a Xunta de Galicia e aos responsables da Xustiza da Xunta de Galicia, expresamente o seu vicepresidente, da necesidade de sentarse a negociar. E de sentarse a negociar, ademais, con mediadores, porque sí que hai unha experiencia positiva coa presidenta do Consello Galego de Relacións Laborais, que xa estuvo en algunha reunión, que ademais foi, digamos que sensible, non, ás reivindicacións dos traballadores, e quizá precisamente por eso pois sacárona do mapa da posible mediación. Dende os sindicatos apuntaron como único responsable desta folga indefinida o vicepresidente da Xunta de Galicia, do que din que é o único que ten que negociar coa Administración de Xustiza. O único responsable aquí é o señor Rueda. Co señor Rueda co que queremos negociar. Non somos, insisto outra vez, funcionarios da Función Pública de Galicia. A nosa competencia reside na Consellería de Xustiza e na Vicepresidencia. É Rueda o que ten que baixar a área da negociación e falar connosco. É Rueda o que non levamos visto os representantes dos traballadores desde o ano 2008, non se lle viu o pelo, é o que queremos que baixe a negociar e que deixe de mandar o Doberman, por decirlo rapidamente, de Función Pública, a dinamitar calquer tipo de acordo e a dinamitar calquer tipo de... Preguntados sobre os principais prexudicados desta folga á cidadanía, dende os sindicatos dixeron e deixaron claro que de chegar a aprobar as súas peticións, a cidadanía será, sen dúbida, a principal beneficiaria destas movilizacións. Nós o que lle decimos á cidadanía, aparte de que só pedimos a non discriminación, é que as nosas reivindicacións repercutirán beneficiosamente no servicio público da xustiza. O sea que, se as nosas reivindicacións van adiante, vai a repercutir no beneficio de toda a cidadanía, no servicio público da xustiza. Estamos pedindo que non se amortice un 5% das prazas do cadro de personal de Galicia. Estamos pedindo que se creen plazas no plantel, plazas que están cubertas a día de hoxe por persoal interino que en calquer momento as poden eliminar. Pedimos que se consoliden. Son plazas estruturais, reforzos estruturais. O sea que non todas as nosas reivindicacións son salariais como quere facer ver a Xunta de Galicia. Unha folga indefinida que de momento continuará o tempo que faga falta. Os funcionarios comezaron a notar xa esta movilización nos seus petos, xa que no mes de febreiro foron descontados 75 euros por cada día de folga a cada un deles, un feito que fixo se cadra que se mobilicen e manifesten máis e mellor en prol dos seus dereitos de cara a este novo mes que inician en folga indefinida. A esta hora é mentira, non temos ninguna convocatoria para negociar. O único que pretende é manipular a información.